O PP de Ribeira denuncia o voceiro do PBBI, Vicente Mariño de Bricio, por realizar durante a fin de semana na súa farmacia test de antíxenos e emitir certificados de negatividade de COVID a veciños para poder acceder así ao interior dos locais. Os populares sinalan que incumpriu a legalidade, xa que o convenio asinado pola Xunta co Colexio de Farmacéuticos de Galicia terá validez a partir de mañá xoves. Os populares consideran un feito grave, polo que lle piden que dé as explicacións oportunas. Nós queremos pedir explicacións ao señor Mariño de Bricio por uns feitos que nos parecen moi graves e que, ademais, me parecen moitísimo máis graves que os feitos que levaron a que unha compañeira nosa, a señora Ana Ruiz, estea agora mesmo na súa casa por ter confiado no seu momento no seu fillo menor de idade que asistiu con un grupo de amigos a unha festa nun local. E, polo tanto, eso era un grupo de amigos, isto é unha actividade pola que, ademais, se cobraba por ese certificado. Por certo, ademais, aquí no modelo de convenio falaba de abonará 2 euros por cada proba realizada e sabemos, polo que nos contan a xente que asistiu, que se cobraban 3 euros polo certificado e 7 euros pola realización do test. Polo tanto, nos queremos incidir na gravidade dos feitos e que creemos que se merece unha explicación por parte desta persona que, ademais, como ben sabedes, é concelleiro da Corporación Municipal.